Hay que abrir los Bien, empezamos. Buenas tardes, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do mes de setembro. Temos como primeiro punto do día a aprobación da ata anterior. 3 de maio, algo que decir? Gracias por aprobar, entonces. Pasamos ao segundo punto do día, que é a proposta de aprobación de prezo público pola asistencia e as actividades desenvoltas no marco dos obradoiros de conciliación do Servicio Madruga. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Hola, buenas noites a todos e a todas. Bueno, si traemos para modificar a regulación do prezo público do que o servizo de madruga, bueno, incluímos ademais todo o que son os obradoiros de conciliación. Hai varios cambios, un ten que ver co feito de que ata agora se facía referencia ao precio do servizo de madrugadores como en épocas en días concretos, non? Desde que o día que acababa o curso, que claro, ese día cambia, depende do ano, polo tanto, cambiouse a días lectivos e días non lectivos, para que quedara, pois, que recolla calquera ano escolar, non? O sea que, bueno, depende do ano, acaba ou empeza un día diferente. Logo, bueno, aparte de o que é a parte dos obradoiros de conciliación, ademais, se inclúe que as persoas usuarias que precisan o servicio de madruga aplicaránse as tarifas reguladas no apartado de servicio deste servicio. O sea, nos obradoiros de conciliación, na ordenanza anterior, non aparecía o prezo no caso de que ademais se demandara o servicio de madrugadores. Agora xa se fai referencia que o que se aplicará é precisamente o que se aproba nesta ordenanza, ou se aproba, que é o precio do servizo de madrugadores de todo o ano. Se establece o precio por hora, por día, que €1,5 por día e hora, e €2 por día cando se trata de hora e media. Logo, demais, especifica, perdón, esquecime unha cousa que a mes comentei, cando cheguei aí a emenda, certo, cheguei aí, quería, antes de nada, non sei se todo o tempo, de presentar a emenda, porque empecé, claro, bueno, empezar por presentar unha emenda que presenta o grupo de Nos Cobra, porque esta emenda foi referencia no artigo 4, que é no que é servizo de madruga, facemos referencia que vale €15 persoas 2 semanas consecutivas ou non. Iso é o que aparece nesta ordenanza que traemos para aprobar aquí. Incluímos ou 10 días ao mes non consecutivos, de maneira que aqueles nenos que necesiten todos os meses 10 días do servicio de madrugadores polos turnos dos pais ou polo que sexa, e que vaya a ir todos os meses 10 días, o sea, 15 días, si se contan os fins de semana, non? Durante 10 días, pois entonces tería o mesmo precio que a quincena.
Isto xurde nunha reunión pois nun dos colexios onde os pais pois fan referencia precisamente a que hai xente que non ten un turno de traballo onde os días son consecutivos e entonces se ven na obriga de mandar un día sí, dous non, ou dous sí, un non, entonces se podía ter o mesmo precio que da quincena. Por iso pois traemos aquí engadir 10 días ao mes non consecutivos e claro. Non sei se sigo explicando ou se aproba o nome primeiramente. No. Vale. Entonces, unha vez lista a emenda, os cambios son esos e simplemente que na ordenanza anterior falaba de que o terceiro, a partir do terceiro irmán, pagaba un ambas as cousas, tanto a emenda como a propia ordenanza, porque, bueno, o servicio de madrugadores é unha gran axuda para moitas familias cando non teñen con quen deixar aos nenos, empezas a traballar a unha hora, os nenos empezan o cole a outra distinta, entonces é unha axuda importante para as familias. Pois, sí, bueno, sabemos que a emenda é exclusivamente engadir, entendemos, ou 10 días ou mes non consecutivos en ambos dos casos, o prezo dunha hora e media ao día ou unha hora ao día, e todo o resto de literatura posto en por, a función de por, iso non é a mesma que a de antes. Bueno, botábamos en falta que nos prometera a concelleira darnos un resumiño aí en gestión ao respecto dos cambios realizados, que non chegou, pero bueno, chegou por lo menos a emenda. Por lo demais non temos problemas, o que se racionalizar os servizos sociais do Concello que sexan favorables e usables, desexables pola cidadanía, para nós está ben e, por tanto, imos a votar a favor. Partido Popular. Sí, buenas noches. Pues nosotros también vamos a votar a favor de toda la enmienda. Moitas grazas. Pasamos entonces a votación. Votamos en primer lugar a emenda, votos a favor de incluir a emenda. Apróbase por unanimidade e votos a favor da moción, bueno, da proposta, perdón, e se aproba por unanimidade tamén. Pasamos entonces ao pacto de mocións da oposición e a primeira é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a mellores na Ribeirinha e ao Conchido. Ten a palabra, señor Andrade. Boa noite. Esta moción non é algo novo porque, como se indica na exposición de motivos, xa hai 3 anos que a Corporación Municipal aprobara por unanimidade unha moción do BNG a respecto da reforma integral da Rúa 2 da Ribeirinha que recollía nos seus acordos e incluía nos orzamentos para 2020 sur da Rúa 2 da Ribeirinha, que contempla asfaltado, dotación de beiras rúas, as obras necesarias para presentes e futuras acometidas subterráneas de subministracións, así como dotación de iluminación, mobiliario urbano, selección horizontal e vertical e organización do tráfico. O punto 2 será desenvolver unha actuación semellante no resto do trazado desa rúa nas anualidades posteriores, así como acometer as obras de mantemento e reposición nos tramos do Conchido que conta xa cun paseo urbanizado. O 3, acometer a limpeza e acondicionamento do bordo litoral da Ribeirinha Conchido, que inclúa a eliminación de especies invasoras, o tratamento necesario para afianzar o terreo e o adecuado mantemento dos regatos e lavaderos, así como de calquer outro patrimonio etnográfico. 4, mentres as actuacións anteriores non se leven a cabo, adoptar as medidas necesarias no lugar para garantir a seguridade dos e das viandantes e recuperar para esta rúa o seu nome tradicional e histórico de Camiño Real. Ben, aquela moción
en outubro de 2015 aprobárase por unanimidade, mas realmente nada cambiou. No pasado pleno, no pleno de xuño, se mal non recordo, utilizamos unha moción en xuño de 2017 para que se utilizase o remanente de tesorería, o superávit de 2017, entre outras cousas, para esta actuación integral na Ribeirinha e Conchido. E, de novo, vimos a necesidade de presentar unha moción ao respecto, porque realmente é unha zona moi degradada do Concello, moi degradada, é unha zona sobre a que non houve actuacións nos últimos 20 anos prácticamente, aparte do derrube da Oza de Ouro, que se conseguiu, por certo, grazas ás negociacións do Venera en Madrid, pero este aspecto degradado, deteriorado, non mellorou, sino que incluso empeorou. E, polo tanto, consideramos necesario e consideramos, ademais, que é unha débeda histórica que este Concello debe pagar coa Ribeirinha, dotar a esta zona, incluir nos orzamentos ou utilizar o remanente de tesorería, neste caso, para acometer unha actuación integral que corrixa esa degradación que sufre. Por iso, os acordos son utilizar unha parte do remanente de tesorería do exercicio 2017 para acometer unha actuación integral da Ribeirinha Conchido que contempla asfaltado, dotación de veras rúas, iluminación e mobiliario urbano, señalización horizontal e vertical, organización de tráfico, así como a limpeza e acondicionamento do bordo litoral e acometer a limpeza e acondicionamento da área antigamente ocupada pola Onza de Ouro para dotar este espazo de novas infraestructuras para a práctica do parte e o lecer da veciñanza, e ir correxindo esas deficiencias que presenta o lugar. Para todos, socialista. Certo é que a Ribeirinha é unha zona castigada, degradada, bueno, pois, desde sempre, non? Casi desde que temos uso de razón, porque hai que recordarse do mal que pasaron os veciños cando estaba ali a Dasa, Cochei, bueno, era conocida, pasar pola Ribeirinha por todo o mundo como a fábrica do cheiro, o sea, todo o que leva soportando durante tantos e tantos anos. Eu vou votar a favor desta moción, eu creo que sí que se merece a Ribeirinha Conchido unha actuación, se o remanente tesorería, pois sí, o hai, que se emplee ali, porque desde logo, bueno, estamos en débeda con esta zona do Concello, e me parece o máis aceptable posible que o remanente poda chegar aí a todos estes veciños. Ben, a parte do goberno vou intervir eu, e o primeiro que me gustaría decir é que non é certo que non se filan investimentos na Ribeirinha dende que chegamos ao goberno. Se realizaron algúns moi importantes que significan un beneficio importantísimo para a zona e que ao mellor non é tan visible, porque, como xa saben perfectamente, clausuramos a fosa séptica do Conchido, que levaba desde fai máis de 20 anos funcionando naquela zona, e que daba, no plan de control de vertidos que anualmente realiza Aguas de Galicia, pois daba lugar a 3 puntos de vertido, porque un era a través das propias filtracións da fosa séptica, outra era a través do aliviadeiro que daba lugar á praia, e outra, do propio aliviadeiro, pois a fusión fisura que había, daba lugar a 3 puntos de vertido. Nos conseguimos eliminala, clausurala, pagamos a conexión a todos os veciños que estaban conectados á rede antigua para facer a rede nova, porque nos seu día se apagaran a cometida a que era a fosa séptica, e, por tanto, isto foi unha intervención importantísima na Ribeirinha para evitar a contaminación da praia, dos nosos recursos marisqueiros, favorecer o seu uso para o ocio e disfrute da veciñanza, por suposto, e para mellorar, en xeral, o medio ambiente no noso concello. A varanda da que falan arranxouse nada máis chegar ao goberno, e temos o problema de que continuamente, pois, alguna persoa se dedica a roubar anacos, porque é unha varanda de aceiro inoxidable, e nós o que temos previsto, a idea que tiñamos era mellor sustituíla por outro material que non dera lugar a este problema vandálico continuamente, porque non vamos a estar repoñendo e que continúe o saqueo por parte dos delincuentes que se dedican a facer eso. Arranxamos a escola da Ribeirinha, arranxamos o seu tellado, eliminando as infiltracións, colocamos un punto de luz
para poder acceder, que os veciños e veciñas podan acceder perfectamente. Sustituímos as ventás facendo a estanca, a pintamos interiormente e a dotamos de internet para que podan os veciños e veciñas darlle o maior uso posible. Arranxamos o lavadoiro grande, con inversión que foi bastante grande, de todos, non recordo exactamente a cifra, pero ao redor dos 8.000 euros, e se arranxou, bueno, igual non quero dar a cifra porque non estou seguro, pero bueno, se arranxou por completo ese lavadoiro, se colocou o parque infantil que non existía, se arranxou unha zona verde tamén na zona no contorno da antiga fábrica de Onza de Oro, e temos pendente para realizar agora, esperemos que antes de que remate o ano, unha subvención do Plan de Medio Ambiente co cal fixéramos o saneamento de San Roque, pois hubo un remanente e era moi pouca cantidad, sobre os 10.000 euros, que era xusto que precisábamos para facer unha ampliación da fase 3 que quedaba pendente, para levarle a unhas casas que quedaron sin saneamento na fase 3 que se fixera. E non se fixo antes esta ampliación porque, bueno, tiñamos o compromiso de Aguas de Galicia de facelo, pero nunca dan feito, non dan contestación ni nada, pois decidimos que xa os veciños e veciñas da zona, concretamente unha vivenda nova, se cansaron de esperar, pois que era o momento de incluirla neste plan de medio ambiente. E, se é posible, antes de fin de ano tamén realizaremos outra ampliación noutra zona, que estaba tamén pendente de ser feita por realizar. O alumeado, non vamos a tocar de agora o alumeado porque estamos pendentes de desenvolver a subvención do IDAE e que inclúe medidas de seguridade e de reposición na zona do Conchido. Por tanto, non vamos a actuar aí. En calquera caso, o voto vai ser favorable do Goberno. Saben que xa yo tengo reclamado en moitas ocasións que o que queremos é apoio do BNG nos momentos en que sexa necesario, como é o plan de obras e servicios, cando hai que votar, ou incluso, pois sí, a través do remanente. Non preparamos emenda, pero realmente nos gustaría que o uso do remanente de tesorería non fora o que se dedicara para este fin, porque creemos que é máis adecuado utilizar o POS, porque dá, como saben, máis liberdade a hora de facer cousas, porque non permite inversións directas, o remanente, etc. Sempre son obras de mantemento, e queremos que é máis adecuado utilizar o POS que o remanente de tesorería, pero bueno, nós temos intención de mellorar o que é a Rúa 2 e de subsanar estas deficiencias que temos en día, que, bueno, o asfalto está mal en parte debido ás conexións de saneamento que se fixeron nos últimos anos, pero tampouco ten unha situación especialmente grave. Si ten unha queixa continua dos veciños e veciñas da zona que é pois, o exceso de velocidade, de seguridade e poñer un mecanismo que sí que controle eso. E tamén está pendente de facer o asfaltado da pista da praia da Ribeirinha, onde precisamente se meteu o saneamento na fase 3. Por lo tanto, son actuacións que consideramos que son necesarias e que estamos dispostos a traballar para realizar o proxecto e presentarlo no post deste ano, se é posible, e se ten que ser co remanente, pois co remanente, pero informar que nos estamos traballando en proxectos desde fai moito tempo para o remanente e lógicamente, pois xa ten un destino pensado e algún dos cales inclúe unha moción presentada polo BNG que se leva a maior parte do remanente, que é o arranxo do polideportivo. Estamos falando de máis de 300.000 euros de investimento no polideportivo de Venecia e, polo tanto, outras propostas que hai quedaría seguramente unha cantidade para a Ribeirinha, pero pensamos que o proxecto ten que ser un pouco máis ambicioso e que pode ir mellor no post deste ano que non no uso do remanente, pero é a súa decisión. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, estando de acuerdo en el fondo de la moción, en el sentido de que hay que arreglar y mejorar todas las vías e infraestructuras que tenemos en nuestro concello, discrepamos con la concejala en que realmente en 20 años se han hecho cosas, ¿no? Posiblemente no todo lo que todo el mundo quisiera, pero sí que se han hecho actuaciones. Se han mejorado los muros de protección de urbanos, se pusieron las barandillas de acero inoxidable, se hicieron las aceras, se pusieron alumbrado, que hay muchas cosas por hacer, sin duda. Sí que lo que nos sorprende es decir, igual que votamos en su momento a favor de las obras cuando lo plantearon la moción en el 2016, creo que el presupuesto del 2016 de este concello se aprobó con el visto bueno del BNG, el apoyo del BNG. Creo que supongo que tenía que haberlo puesto en aquel momento para que se ejecutara y si no lo ejecutaron sea responsabilidad del equipo de gobierno. Lo que nos llama la atención un poco de la moción es que realmente yo creo que habíamos quedado, o el alcalde había planteado, que el tema del remanente iba a haber una reunión de portavoces solo para que se hicieran propuestas para ver qué se hacía, reunión que nunca se ha realizado, y nos sorprende que vayamos con mociones para condicionando de qué hacemos o no con el remanente. Nosotros en eso sí que nos sorprende ese tipo de actuaciones, pero bueno, cada uno es libre de plantear las mociones como estilo oportuno y de establecer lo que quiera. Así que creo que lo que es a lo mejor una falta de
responsabilidad o de forma de actuar por parte de la alcaldía, no haber hecho la reunión pertinente para hacer propuestas, o al menos, a lo mejor las tienen consensuadas con ustedes, al menos sí que no nos han invitado nunca en ninguna. Entonces ya distribuir, como parece que está casi todo distribuido, el tema del remanente, sin hablar con las distintas fuerzas, pues que es decisión del equipo de gobierno, pero bueno, pues lo más podemos o no compartir. Para ponente. Ben, realmente ao BNG era igual que o investimento saia do remanente de tesorería 2017, dos orzamentos de 2018, dos orzamentos de 2019, do PAS ou do que sexa. O que busca o BNG é non ter o argumento en contra de determinados investimentos, que o argumento pode ser de onde sacamos os cartos, que por certo era un argumento que moitas veces entregaba o Partido Popular. Entón, para que non sexa ese un argumento en contra, nos facilitamos a posibilidad de sacar os cartos de algún sitio. No que se refira á cuestión do POS, eu quería recordar aquí que esta obra que, como digo, levamos reclamando desde o 2015, estivo nun proxecto inicial para o POS 2018 e logo desapareceu. Quero dicir, no POS xa puido estar e non estivo, non? Entón, a cuestión é buscar o financiamento, encontrar o financiamento ou ter a disposición de financiar esas obras que son tan necesarias. Porque puxeron, vostedes saben, o PP puxo as beirarrúas, é certo, pero aquelas beirarrúas, perdón, as barandas aquelas sempre estiveron feitas unha pena. As farolas que se puxeron romperon e ninguén lle volveu a poñer man. Entón, a pesar de que puderon facer cousas, o aspecto de toda a zona é un aspecto degradado, é un aspecto de non poñerlle man en moito tempo, porque non houve mantemento. E a cuestión do asfalto non é tanto o bacheado, que tamén, que necesita, efectivamente, en canto a baches, non está moi mal, pero hai zonas onde a estrada se vai estreitando porque entre as augas que corren, o desmoronamento, a broza e todo, van comendo o asfalto. En canto ao que se refire á esplanada do que era Onza de Oro, certamente puxeron o parque. Hai unha zona verde, pero é unha zona verde que está chea de silveiras, é unha zona que realmente ten moitísimas posibilidades, pero está moi abandonada. Aparte de que aquel parque, pola súa situación, é unha boa idea, está moi ben, pero pola súa situación, ás veces faise incluso inutilizable, porque en pleno verán, sin ninguna sombra ali, home, a última hora da noite, supoño, ou mellor a primeira hora da mañán, pero senón, a parte da broza que había este verán, ali ao pé do parque. No que se refire ao saneamento, o saneamento foi feito en varias fases, efectivamente, xa se empezara co Partido Popular, e con respecto a que se lle pagara a conexión aos veciños que estaban conectados á vella, por certo, nos presentáramos unhas preguntas en xuño de 2017, precisamente porque había bastante inquedanza entre a veciñanza, porque algúns pagaban, outros non, e non sabían moi ben como era iso. Presentamos unhas preguntas ao respecto no de xuño do 2017 que nunca foron contestadas. En fin, a nós o que nos interesa, e aos veciños, sobre todo, o que lles interesa, é que a situación da Rúa Rúas, concretamente da Rúa Rúas, porque non estamos falando xa de outras zonas, non estamos falando da escola, non estamos falando das beirarrúas da Rúa 1, que naquel pleno de 2015 o señor alcalde dixo que era a súa prioridade. Decía, o goberno ten a intención de actuar na Ribeiriña e o cambio de nome parece correcto, pero a primeira actuación que se vai facer son as beirarrúas, xa que lle parece prioritario. As beirarrúas da Rúa 1, en fin, hai moitas cousas pendientes e insistimos en que é unha débeda histórica que o Concello ten con aquela zona que estaba degradada pola presenza das fábricas no seu momento e que agora, a pesar de que xa non están as fábricas, sigue estando degradada. De todas maneiras, evidentemente agradecemos o voto positivo e esperamos que o antes posible se poida ir modificando esta situación. Perdón, socialista. Ben, sobre ese último tema, efectivamente, as beirarrúas era unha prioridade cando chegamos, intentar facer un proxecto que presentarle a Consellería e intentar buscar financiamento, que mellor seguramente se podía ter conseguido. Pero, como ben saben, surdiu outro problema que afecta gravemente a Ribeiriña e outras zonas do Concello, e a Ribeiriña, pois, especialmente,
que é a lei de 2013, e o traballo destinouse a intentar solucionar esa problemática. Grave, como saben, porque afecta as vivendas, limita a construcción, moitos veciños e veciñas non son coñecedores, e estamos empezando a traballar directamente na modificación puntual do PSON, que xa expliquei aquí que non era un instrumento máis adecuado, porque era mellor facer unha delimitación de núcleo que non obrigar a unha tramitación máis longa como é a modificación puntual do PSON. Pero, entre que seguimos sin que nos conteste a Dirección Xeral, a pregunta que lle fixemos, e que se informamos aquí tamén que hai unha serie de parcelas que están sen terreo de ninguén, porque non están no noso PSON, cando pertenecen ao municipio, na zona do Conchido, e xa esa consulta sí que xa nos contestaron directamente que para incluílas facía falta a modificación puntual do PSON, pois vamos a facer a modificación puntual do PSON para facer a nova as delimitacións de núcleo e, de paso, incluir esas vivendas. É un traballo complicado e que vai a levar o seu tempo, pero estamos iniciando. E sobre alguna outra cousa máis, pois, efectivamente, a negociación do POS. Nós temos que negociar con quen se avenga a negociar con nós. E é verdade que unha das propostas iniciales foi recollendo un pouco as distintas mocións de cada grupo e intentar un acordo conxunto para aprobar o POS. Non foi posible porque o BNG non participou nas reunións e nós teníamos que garantizar o voto favorable do POS e que nos ofreceu esa posibilidade foi o Partido Popular, que se levaron iniciativas nas que estábamos de acordo con eles e algunhas eran mocións presentadas no pleno polo Partido Popular, como o Arranxo da Estrada da Silva, e foi emotivo, porque nós temos que garantizar o voto favorable no POS e que non pasara, como pasou outros anos, que non se sacaba adiante a primeira. Este ano esperemos que funcione de outra forma, que se poda negociar claramente e se poda aprobar desa forma. En canto a reunións do remanente, nós estamos suministrando información a través das comisións de seguimento, teñen o proxecto, teñen o borrador, o anteproxecto, se queremos chamar así, do que son as actuacións no polideportivo. Tamén se les informou que outra proposta é a reforma da Casa do Concello e hai un par delas máis que tamén se informou da compra dun camión elevador e buscaremos as reunións para ver se hai acordos, se non hai acordos, se son os proxectos que parecen aceitados para o Concello ou non o son. Entendemos que o polideportivo sí, porque foi votado por maioría e o outro se presentou por primeira vez foi pouco, visto que non conseguimos a subvención do IDAE nese caso para a reforma do Concello e nos parece un proxecto moi interesante por moitísimos motivos, soluciona moitos problemas de accesibilidade do Concello, de aforro enerxético e amplía as dependencias que tamén fan falta para traballadores e traballadoras teñan un lugar digno onde traballar. E esa é a cuestión. Partido Popular. Nada, agradecerle que reconozca que realmente se hicieron actuaciones, nunca suficientes, y que realmente lo que sufre de Rebelín es un problema de mantenimiento. En cuanto a las propuestas de la alcaldía del remanente, una cosa es hacer reuniones con propuestas, otra cosa es tener ya reflexiones hechas, sus proyectos, sus aplicaciones y su presupuesto. Creo que son temas tan. Lo que han hecho es, las comisiones civiles nos han pedido proyectos, pueden gustar más o menos, pueden estar más o menos de acuerdo, en algunas sí, en otras no, pero ya ha hecho. Eso no creo que sea un tema de reunirnos para proponer, pero bueno, puedo decir, ustedes son los que deciden y pueden llegar a acuerdos con quien quieran y quien quieran. Lo que no puede ser o lo que no es serio es que digan que van a hacer una reunión para que todo el mundo haga propuestas y lo que se hacen reuniones donde ustedes ya nos traen sus propuestas hechas, presupuestadas, cuantificadas y para. Es un tema de interpretación, que más que interpretación es una realidad. Son temas distintos de cómo hacer las cosas. Una cosa es la contraria, pero no encima nos digan que es un tema consensual. Algo máis? Simplemente unha cousa. Señor alcalde, en serio pensa que o BNG iba a votar en contra dun POS que levase unha moción do BNG aprobada por unanimidade? En fin, non é esa maneira de actuar do BNG. Pero vamos, en todo caso, agradecer o voto positivo e agardar que se leven a cabo as obras, sexa co remanente ou sexa co POS ou co que sexa. Ben, pasamos a votar a moción, votos a favor. E para ser por unanimidade, pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando o mantemento das baldosas nas beirarrúas e das luminarias. Ten a palabra, portavoz.
é preciso facer o mantenimento ás baldosas das beirarrúas, sobre todo, bueno, aquí na rúa principal, outro día tropezou unha persona con unha baldosa movida, que a carretera, e viña un coche, non foi casi nada, pero pudo ser un accidente moi grave, non? Con consecuencias non se sabe cales. Ahora vai a vir o inverno, supón que en algún momento terá que chover, cando as baldosas se moven e botan agua para arriba, desde logo, como mínimo é algo incómodo, bueno, hai un montón delas, pois, por aí, polas diversas calles, pois, soltas. Tamén, falta mantenimento de algunhas farolas, como as da Rúa Venecia, as dúas están aquí na entrada, estaban máis, o sea, sin luminaria, arranxáronse, pois, ao mellor, hai meses ou hai un ano, estas outras levan un ano moi largo sin arranxar, nada, o que se das luminarias da Rúa de Venecia, así como de todos os lugares, e luminarias que se sean solicitadas. De feito, despois de haber presentado esta moción, hai unha farola desas que está en mal estado, conectouse o alumeado das festas, e, bueno, que hai que ter un cuidado inmenso con calurcas, farolas de ferro, porque non hai moitos anos, no Entroido en Ribeira, electrocutouse un chaval, o sea que o mantenimento de todo isto é importante, porque, bueno, a ver, pode haber accidentes con consecuencias graves. Ben, desde logo que o Benega vai votar a favor. De feito, ainda non hai moito, presentamos unha moción que incluía, entre outras, esas actuacións, non? En abril deste ano. Non solamente as baldosas daqui do centro. Poden asegurar que as baldosas da rúa na que eu vivo, que é Atalaya, é escandaloso como están. Ainda hoxe pola mañán pasaba unha persoa con un carrito dun bebé e parecía que leva música acompañando, porque vai co trenquele, e é perigoso. Xa se presentaron outras iniciativas tamén por parte do PSOE, por parte do Partido Popular. Eu penso que xa... Porque ademais é que esas cousas, canto máis se tarden a arranxar, máis se deterioran e logo é peor. Pero hai algunhas rúas no Concello en que é moi difícil transitar, sobre todo para as persoas maiores e sobre todo para a xente con dificultades de mobilidade. Imos votar a favor. Problemas sin Alonso. Ben, boas noites a todos e todas. Bueno, primeiro aclarar que ese alumbrado das festas ao que fai mención a portavoz do PSOE era totalmente seguro, estaba totalmente supervisado polo electricista Palermo, ademais foi ali en concreto a supervisar que estuvera ben feita a instalación, e é verdad que estéticamente non era o mellor, nin o que sería máis bonito, seguro si que lle podo asegurar que era. En canto ao mantemento das rúas, evidentemente nós intentamos facer o mantemento que é necesario. Aínda no mes de setembro estuveron actuando nas aceras que veñen dende a Covecha hacia o centro. Esta semana estuveron actuando nunha zona da urbanización do Lagar, pero somos conscientes de que hai moitas zonas que necesitan facer o mantemento. Sabemos tamén das limitacións de persoal que temos na brigada e das moitas funcións que teñen que facer, pero evidentemente vamos a facer ese mantemento. De feito, temos incluso pedidos algún presuposto a algunha constructora local que solemos traballar para saber a canto ascendería facelo con un arranxo, unha empresa externa sin ter que utilizar a brigada, porque, é moi limitada e hai zonas nas que levaría moito tempo. Tamén, aproveitando as actuacións que anunciamos de accesibilidade, onde falamos de facer un roteiro accesible dende o centro hacia a zona da Rúa Venecia, centro de saúde e demais, pois tamén se contempla
a vez de facer esas actuacións, pois ir mellorando esas aceras, esas baldosas que están soltas. En canto ao alumeado, facemos un mantemento, creo que o traballo do electricista creo que é moi bo, é verdad que hai algunha zona como esas farolas en concreto, as farolas Palacio que hai na entrada da Rúa Venecia, que é verdad que levan tempo sin arranxar, algunha delas incluso fora por algún accidente de tráfico, estaban cos temas dos seguros e demais. Temos comprado material, de feito creo que algunha, non sei se estes días se repuxeron, porque tamén estuveron repoñendo as que había rotas no Xardín Vallinclán. Evidentemente vamos a facer ese mantemento. O electricista xa ten o material e pouco a pouco, pois dentro das diversas labores que ten o electricista, irá facendo ese mantemento que neste caso é reposición de varias farolas que co tempo pois romperon, alguna incluso con algún accidente de tráfico, e vamos a seguir traballando pois para facer ese mantemento. Por Partido Popular. Bien, nosotros vamos a votar a favor porque realmente creo que todas las fuerzas políticas de la oposición hemos presentado distintas mociones estos 3 años donde ponemos en evidencia la falta de mantenimiento de las infraestructuras municipales y creo que es algo bueno. Creo que es muy bien la buena voluntad, pero la realidad es que después de 3 años los constructores no sean capaces de mantener las luminarias y las baldosas, pues lo que uno nota es una falta de, no digo de implicación, pero sí de gestión. Creo que tienen que de una puñetera vez hacer las cosas que tienen que hacer, porque si no son capaces de mantener las aceras, si no son capaces de mantener las luminarias, todos entendemos el buen trabajo que hacemos, igual que el buen trabajo que hace el resto de los funcionarios municipales, pero la realidad es que los problemas de la gente hay que resolver. Y esto es un pequeño problema que se ha convertido en un gran problema porque no hay ninguna rúa, acera o calle de nuestro concello que no tenga problema. Por socialista. Bueno, agradecer o voto afirmativo e decirle ao señor Alamancos que me imagino que cando pasou o accidente en Ribeira tamén estaba supervisado por o electricista municipal ou pola empresa eléctrica que ademais que habían contratado, non, para poñer aquela carpa. Os accidentes pasan, o sea que é mellor manter en bo estado as cousas para evitar que podan pasar pois, accidentes dos que despois nos temos que lamentar todos. Por venerar. Algo máis? O goberno? Eu non sei se de cara había unha supervisión ou non. A falta da luminaria no que é o poste non quer decir que internamente este mal. De feito, volvo a decir que foi a mirar in situ ali se estaba ben feita o enganche e demais, cumplir todos os requisitos. En canto ao lumeado, que fagamos, non sei se iso unha primeira vez ou algo así, eu creo que cando nós chegamos, creo que o lumeado había en zonas que estaban moitísimo máis defectuoso. De feito, as actuacións que se fixeron en canto ao lumeado neste concello non teñen que ver que se facían antes. Melloraronse moitísimas caixas de distribución das luminarias, moitísimas solicitudes de alumeado público que levaban solicitando veciños durante anos e sendo ignorados, pois nós as acometimos e creo que en eso non hai moito que dicir, porque había xente aquí que levaba anos solicitando un alumeado na súa zona porque estaba a oscuras e tuvemos que chegar nós para facelo. En canto ao mantemento, vou dicir, a situación era moi mala en algunhas zonas, nós melloramos moitas delas e agora que a subvención do IDAE que conseguimos, pois, evidentemente, vanse mellorar absolutamente todas e creo que a situación nese sentido, nese eido, é moito mellor da que había antes. Incluso se fixeron actuacións na Praza Maior para poder dotar da seguridade que teñen que ter cando se instalan ali as barracas, as actuacións e demais, que en algunhas zonas pois estaba moi mal e a inversión non era suficiente. O noso voto, evidentemente, vai a ser tamén favorável. Algo máis? Pasamos entonces a votar a moción. Votos a favor. E aprobase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é tamén a moción do Partido Socialista, instando ao Xunta de Galicia a adoptar medidas respecto á poboación crecente xabaril e os danos causados por esta especie. Ten a palabra a portavoz. Sí. Temos unha emenda que a Concelleira de Medio Ambiente. Non
non hai moito que ver, bastante sincera. Sí. Exclusivamente explicará os motivos por que a presentamos. Ten a palabra, por favor. Empezo eu logo esta moción. Bueno, os continuos escravos producidos polos xabalís están ocasionando graves problemas económicos, ambientais, sociais e de seguridade viaria nos nosos territorios, especialmente nas economías rurais das familias e das explotacións gandeiras e agrícolas pola desfeita nas fincas e colleitas. Danos económicos producidos nos cultivos e prados, impedindo a sega e o ensilado no millo, nas hortas e noutras producións e cultivos como a vide ou castaña. Danos medioambientais ao introducir ou inducir o abandono da actividade, o que provoca a colonización de terras agrarias por mato e leña, que supoñen un risco para os lumes, especialmente cando se abandonan as agras nas contornas das casas onde deixen de facer as funcións de un eficaz cortalumes. A maiores produtos e problemas de seguridade viaria, con 2 atropelos ao día de media en Galicia, ao atravesaren estradas e camiños rurais. Certamente a situación de hoxe en día ten como antecedentes o excesivo incremento da población de xabarís, un mamífero con grande capacidade de desplazamento e adaptación de todo tipo de hábitats para elo, todo elo facilitado polo abandono das terras e o medio rural, así como pola escasa incidencia do único depredador natural que ten, que é o lobo. Os acordos que se propoñen son instar a Xunta de Galicia a realizar a máxima brevidade un censo da poboación do xabarí e a súa distribución nas comarcas de Galicia, redactar e poñer en marcha de xeito inmediato o plan de xestión do xabarí para estabilizar a súa poboación e limitar os seus danos na agricultura, a gandería, a circulación viaria e o equilibrio medioambiental de xeito consensuado cos sectores afectados. 3. Reformar a lei de caza de xeito que regule a colaboración entre cazadores e produtores agrarios para protexer os cultivos, de forma que se teñan en conta os calendarios de cultivos e épocas sensibles aos danos para cada un deles e a nivel de parroquia. 4. Poñer en marcha o Fondo de Corresponsabilidade para pago de danos e medidas preventivas, así como abrir unha liña de axudas económicas para facer fronte aos danos que ocasiona nas explotacións e nos cultivos. Bueno, sí. Boa noite. Efectivamente, este é un problema que afecta a amplos territorios da nosa nación, da Galiza, xa non só no ámbito rural, a presencia do xabarí está xa tamén en zonas periurbanas, en vilas, cidades, son moi simpáticas e praderas as fotos, por exemplo, aquí cerca de xabarís bañándose aí nas praias de Ribeira, quero dicir que un problema que efectivamente está ocasionando todos estes problemas que aquí se nomean. O fondo da cuestión son as políticas agrarias que se desenvolveron nos últimos anos na Galiza, sobre todo nos gobernos do Partido Popular, que o que levaron foi o abandono do medio rural, a desestructuración do medio rural, a eliminación da actividade agraria, a eliminación de ecosistemas plurais, a implantación do monocultivo de eucaliptos, que o único que fai é impedir que haya unha alimentación para o xabarí en moitas das zonas nas que habitualmente vivía, por lo tanto ten que ir a outros lugares a buscar o seu sustento, a eliminación do seu predador natural, que é o lobo, e, bueno, moitas outras cuestións que están vinculadas a políticas que se foron desenvolvendo durante estes anos e, por lo tanto, non é unha praga bíblica que aparecer aí de repente, nin ecologistas que o soltan, nin cousas destas que ás veces se teñen escoitado por aí. Ben, nos parece que, por lo tanto, os acordos que aquí se plantexan están correctos. Tiñamos moitas dúbidas a respecto do punto número 3, non sabemos cal é a argumentación que o grupo de goberno plantexa para eliminar ese punto, pero nós tamén tiñamos moitas dúbidas vinculadas sobre todo a que a nós non nos parece que a caza do xabarí sexa a solución no xeito para regular este problema, e dende logo, tal como estaba redactado este punto, que di que a caza, non? Por tanto, as batidas, e, bueno, a forma que sexan tendo en conta os calendarios de cultivos
e as épocas sensibles para darnos a cada un deles non nos parece absolutamente correcto, non? Como todo o mundo sabe, a temporada de caza está restringida a uns períodos moi concretos no sentido de evitar tamén danos maiores, a maiores dos que xa se produce a propia caza nas especies cazables, pois danos maiores a esas especies, non? Por lo tanto, hai períodos como pode ser a primavera ou o verán, donde se están reproducindo que non parecen adecuados non para realizar a caza e demais, non? Por lo tanto, que a redacción deste terceiro punto a nós tamén nos dá moitos problemas, pero, bueno, sí que consideramos que é un problema importante que, por lo tanto, que dende o pleno da corporación se inste a Xunta a facer todo este tipo de cousas, non? Sobre todo, o segundo punto é o máis importante, non? O de redactar e poner en marcha de xeito inmediato un plan de xestión do xabalí e, sobre todo, nese plan o que ten que ir son medidas de control da poboación, que non eliminación, evidentemente, pero de control da poboación, noutro sentido que non teña que ver tanto coa caza, sino con outros procedimentos que están facendo por Europa adiante, con cebos con hormonas que impiden, que esterilizan as femias e os machos, e, por lo tanto, se controla a poboación. Quero dicir, hai moitos mecanismos para controlar isto sin ter que andar despois por aí os escopeteros polo monte adiante, ponendo en perigo moitas veces tamén outro tipo de cuestións. Pro Goberno do Concello de Medio Ambiente. Boas noites. A nós tamén nos supón un problema a redacción deste punto 3 porque, por todas estas razóns que acabamos de escoitar, non? Vamos a ver, pensamos que o plan de xestión do xabaril debe ser suficiente para controlar a poboación de xabaril, a súa reproducción e pois non ter que recurrir a ninguna lei de caza que se faría sempre, tendo en conta os calendarios de cultivo e as épocas sensibles aos danos para cada un deles, pero non un control aceitado sin recurrir á caza, non? En calquera época indiscriminadamente, tendo en conta outros intereses e non o respeto por la natureza e por esta especie en particular, non? O ano pasado se deron moitísimas licencias de caza para cazar xabarís, en torno a 30.000, e iso non solucionou para nada o problema. O problema sigue existindo e sigue medrando. Entón, quedou bastante demostrado que contar con unha lei de caza ou cos cazadores para controlar o problema non é a solución, non? Entón, como pensamos que pode ser incluso algo bastante negativo ou, non sabemos como vai ser este control mediante a lei de caza, pensamos que é un punto bastante complicado para apoiar e si os outros tres, sobre todo o plan de xestión do xabaril, que pensamos que aí ten que ser onde saian as solucións, non? Sobre todo con programas para controlar a reproducción. E, por eso proponemos a emenda. Partido Popular. Bien, todos yo creo que coincidimos en que el problema de los jabalíes es un gran problema, sobre todo para la gente que saca un rendimiento a sus parcelas de forma con explotaciones agrícolas. También es cierto que al final hay un conflicto de intereses entre los que pretenden que las cosas se solucionen sin hacer ningún tipo de actuación que cause daño a los jabalíes. Hay que protegerlos, pero también yo creo que hay que proteger las instalaciones. En cuanto a las propuestas que establece el Partido Socialista, yo creo que muchas de ellas ya están iniciadas o, la información que yo tengo al menos, están incluso
deixando mientras tanto, lo que se está practicando medidas oportunas para que se compensa la administración con las carreteras y yo creo que el tema de la formación de las personas. Oponente. Bueno, eu digo en parte co que acaba de decir o Partido Popular, da lei de caza, o sea, non hai outra forma de mesco lobo. Logo, pois, non o hai, e non a procreación destes animais, a ver, procrean bastante, e cada vez, bueno, pois eso estamos vendo nas ciudades, estamos vendo como que cada vez hai máis e máis animais, non? Que incluso se socializan indo pois, ás papeleras, a ciudades pois, incluso con moitísimo tráfico. De momento non hai outra forma pois, de poder regular. A lei de caza, o sea, a ver, as batidas, estou de acordo que hubo tamén accidentes, o sea, incluso nos propios esos que van ás batidas dos xabarís, de accidentes, pois incluso de mortes, que non é a mellor solución, pero que de momento non é outra. Non sei como vamos a hablar. Eu creo que non eliminar o punto 3, pois tampouco non sabemos o espírito da moción, pois queda sin o sea, sin sentido, porque de algún xeito lle habrá que buscar a estes animales, o sea, a caza non é a mellor solución, porque incluso perjudica eso aos propios cazadores. Poden non a emenda do... Sí, ben, vamos a ver, se elimina o punto 3 queda desvirtuada a moción e que, insisto, como dixen ao delegado, que nos parece importante o punto 2, onde di redactar e poñer en marcha de xeito inmediato un plan de xestión do xabarín para estabilizar a súa poboación. Nese plan se buscarán as medidas oportunas para estabilizar a súa poboación e, por lo tanto, iso é fundamental, non? Un plan para estabilizar a súa poboación, limitar os seus danos da agricultura, gandería, circulación vial e o equilibrio medioambiental, de xeito consensuado cos sectores afectados. Imaginan que aquí nese plan de xestión entrarán os cazadores, entrarán os gandeiros, os agricultores, os ecologistas, etc. Por lo tanto, a nós nos parece que iso é o fundamental, que haya un plan de xestión onde todos os sectores afectados podan participar e que se faga dun xeito consensuado. Decir que a día de hoxe a única forma de controlar o xabarín é mediante a caza é absolutamente falso. Hai moitas medidas que se poden poñer en marcha para o control do xabarín. Primeiro, poñer coto, por exemplo, a expansión incontrolada das plantacións de eucalipto por toda Galiza. Cada sitio, cada parcela donde se plantan eucaliptos ou chega eucaliptos é un sitio menos donde vai comer o xabarín e, por lo tanto, vai buscar outras zonas donde alimentarse. Evidentemente, donde hai comida, que van a ser superficies agrarias e superficies cultivadas. A expansión do xabarín está absolutamente vinculada á desaparición do ecosistema tradicional galego, donde había bosques de caducifolia, donde había outro tipo de bosques que permitían a súa alimentación e donde había un ecosistema agrario moito máis amplio e moito máis vivo e que, por lo tanto, eles tiñan donde desenvolver a súa actividade sin ter que ir ás zonas de cultivo. Iban tamén, evidentemente, ás zonas de cultivo, pero dunha forma moito máis controlada. Evidentemente, tamén, si a propia esta lei de caza tamén permite as batidas de lobos, tamén sigue permitindo que o lobo sexa unha especie cinexética, estamos tamén poñendo impedimentos ao control do xabarín. Por lo tanto, non é a única medida que se pode facer para o control do xabarín a caza. Insisto, en moitos sitios de Europa Occidental estánse tomando outro tipo de medidas con cebos, non sei se son hormonas ou que non que expoñen, pero que si impiden a reproducción dos exemplares, é algo que se fai bastante habitualmente con moitas especies que causan, especies salvaxes, é a poboación que primeiro
a propia poboación e dar tiros, non? Que me parece tamén unha forma un pouco civilizada, por decirlo de unha forma, o tema de un problema medioambiental a tiros, non? E, por tanto, a nós, xa dixe na primeira intervención que a terceiro punto tamén nos daba así algún tipo de problema, por tanto, nós sí que vamos votar favorablemente e se votaremos despois favorablemente ao conxunto da moción. Ao goberno, considera? Pois, sí, agora se estuveron cazando os jabalís, porque se deron moitísimos permisos e o que quedou en evidencia é que esta medida non é a máis oportuna, non ni solucionou o problema. Reformar a lei de caza non sei que suporía, pois aumentar ainda pois ao mellor ese plan de xestión do xabalí hai no que mellorar, como se fixo en outros lugares, pois, por exemplo, en Cataluña, pois teñen un plan de vacunación e de control da reproducción, non? Algúns tratamentos como hormonas que se ponen controlan a reproducción. Para o control do xabalí tería que ser non só, sino un plan moito máis integral. A reintroducción do lobo, pois casi extinguido por, bueno, pois malas políticas. Desde logo, pois a costa da vida imponente, non? Pois, imos votar en contra e, por favor, se acepta a emenda. Popular. Bueno, yo no creo que nadie es seguro de que más ninguna especie, y es cierto, creo que la realidad es que es un problema grave cuando realmente el año pasado el jabalí que en los últimos años y en la casa un problema más grande. Las cosas se tienen una solución muy fácil, todo creo que de papel todo admite y creo que se está tomando en todas las disciplinas y todas las formas de conseguirlo, pero eliminar, creo que hoy en día la forma que hay de eliminar el mayor número de pues no sería la actual. A largo plazo no siento que sugieren de soluciones tengan unos mejores estudios o técnicos que determinan si es así o no, pero hoy creo que no es la solución adecuada. Está al menos haciendo que el crecimiento no sea tan exponencial, creo que no es lo más responsable. Y además luego desconozco si es mejor o peor, pero me supongo que también luego tendría su repercusión y su dificultad, incluso su implicación después a las personas o los niños, entonces no sé qué es mejor. Pero bueno, sí que nosotros vamos a votar en contra de la enmienda y en la moción vamos a estar en Debo decir que tampouco non son partidarios, se decía antes, que a única opción que ir eliminando pois é eso, a través da lei de caza. Hai moitos exemplares, non hai nada a poder acotar a población do o eucalipto en todo o mundo, vai aos cultivos, o máis cultivo, o xabalí, pois, bueno, pois iba a máis lugares, ao mellor destragaba menos, porque destragaba en moitos sitios distintos. Agora, cando vai, arrasa.
arrasa e a xente non cultiva por este motivo, porque se yo vai a traballar, a gastar cartos e moito traballo para despois non ter colleita, pois o que se vai deixando é de cultivar pois as terras agrarias, e nas terras agrarias non se pode plantar eucalipto, por lo tanto o culpable de que haya unha superpoblación de xabalí non é o eucalipto. Eu digo, non é que desvirtúe a emoción, pero é a única forma, por lo menos eso, a corto plazo, de acotar un pouco pois, a poblaciones que está sendo un problema incluso nas cidades. Esa primeira inclusión da emenda na emenda, votos en contra, e por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos entonces a votar a moción coa emenda, votos a favor, 5 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Ceo manter nome da Praza Alcalde Sindo Durán e da Avenida Xeao Fernández Albor. Ten a palabra, por favor. Bueno, la moción viene en relación al donde se aprobó pues, la revocación del acuerdo en su momento de nombramiento de hijos adoptivos y llevaba aparejado el denominar la Plaza Alcalde Sindo Durán y la travesía que transcurre para ella como Xeao Fernández Albor, como el acuerdo ha quedado desde ese mes pues, derogado. Lo que proponemos es que se siga manteniendo el nombre de la plaza como Plaza del Alcalde Sindo Durán y el nombre de la carretera que une el antiguo puerto con la actual puerto comercial como la avenida Xeao Fernández Albor. Portavoz socialista. Bueno, eu recoñezo que ter nomes a calles ou prazas nos povos non significa pois, que non este as persoas recoñecidas. Por exemplo, bueno, pois, non temos unha calle ni unha praza para Felipe González. Felipe González, moderno todo España, pero aparte creou a Lei de Sanidade no ano 1985 e todos temos que acordarnos de que non había centros de salud, nin áreas sanitarias, consultábanse nas casas, con pouco ou casi nada, non? Fixo a educación universal, antes, pois, bueno, eu mesma, un instituto a Ribeira, como a miña, xente de Boiro, e incluso hasta Taragoña, non? Nos, os da Pobra, tiñamos un servicio de San Osquete, hasta o centro do povo, pero os da Ribeiriña, por exemplo, só tiñan un problema para poder acceder da Ribeiriña para lá, para poder ir a súas casas, Felipe González, pois, universalizou a educación. Emilio Pérez Touriño, pois tampouco ten unha... Non se trata de que faga un panel cívico de cada cargo. Somos un exemplo moi válido. Pero estou falando de outros nomeamentos. Estou falando de outras persoas que non teñen rúas ni neste povo. Si vais a lista é cerda. E poña a lista non vou dicir únicamente os socialistas. Poden, que por acá do Partido Popular. Non teñen un exemplo. Podo falar de mulleres, de Clara Campoamor, de Emilia Pardo Bazán, que sei, de Madame Curie, de Dami Juan, de Rosa Paz, de que sea, de mulleres, de homes, de escritores, non lle temos unha calle a Miguel de Cervantes, non lle temos unha calle a Federico García Lorca, non temos, quero dicir que hai multitud de personajes, sean das artes, sean da literatura, sean da política, veñan de onde veñan, que son universales e que non é necesario o seu recoñecemento a través dunha rúa ou dunha plaza no concello. Eso é o que quería argumentar para decir que, bueno, que nestes casos non tela tampouco significa que non poden ser recoñecidos. Por allá.
Ben, vou facer unha primeira intervención curta. Quería decir que, desde logo, o primeiro que nos ocorreu no Grupo Municipal ao ver esta moción e outra máis que ven máis logo foi realmente unha sorpresa, unha grandísima e desagradable sorpresa. Desagradable porque, aínda co cadáver quente, co corpo quente do que pasou en xullo, precisamente, en unha historia que todos recordamos recentemente, como se veu dar ese resultado, ese ditame final do Consello Consultivo de Galicia, estas propostas que ten o Partido Popular, desde logo, sorpréndenos. Eu, no nome do goberno do municipal do BNG, vou agardar a que o portavoz do Partido Popular dé as súas razóns máis aló do que pon a propia literatura da moción para entender por qué e, por tanto, a continuación facer as consideracións que consideremos oportuno. Pero, de aquella maneira, para rematarse esta primeira intervención, decir que isto é como vivir un déjà vu perpetuo, porque volvemos a vivir agora o que pasou en 2008 e en 2010, tantos anos despois, repetíndose prácticamente as mismas características, as mismas circunstancias, falta de consenso, tratamento de imposición, los míos por enriba de calquera outro, si en algo ten razón, si en moito ten razón a nosa compañeira Teresa, que casi nunca lle deixamos falar, si en algo ten razón, desde logo, é que hai moitísima xente que podía estar nas vilas e que non, que o rueiro, que os nomes que detentan as rúas das nosas vilas non sean precisamente un parecido, ese sí, único, nos últimos anos, cos nomeamentos que se verán despois, cas prazas e avenidas que das que se fala, senón tamén ca usurpación do nome de un parque, o Parque do Castelo, que corresponde a unha ubicación e a unha xente, a un barrio suficientemente individualizado, que se poñerlle o nome de unha persoa que non é máis desos a los propios, en este caso falaría de Adolfo Suárez. Por lo tanto, espero que na seguinte intervención o portavoz do PP amplíe as razóns por as que debemos considerar esta proposta esta para despois. O goberno ten a palabra, portavoz. Bueno, nós tamén, desde o punto de nós pobladores, sentimos que esta moción chegará ao seu pleno. Sabemos que o Partido Popular está, evidentemente, en todo o seu dereito de traerla, pero, bueno, non a esperábamos, sobre todo por precisamente o acontecido hasta ahora e, ademais, porque despois ser como todos sabemos, unha posibilidade de que se quixera o Partido Popular no seu momento e o fixo tan mal que estamos onde estamos agora, non se nos pode a nós ou a nós pobra pedir que votemos a favor de algo que totalmente non entra dentro de a nosa propia coherencia como partido político. Por lo tanto, adiantamos que vamos a votar en contra. Por el Partido Popular. Mira, en las calles puede llevar los nombres de quien quiera. Felipe González y todas las personas que ustedes cada uno entienda y crea que debe llevarlos. Creo que para decir si Felipe González tendría una calle o no en nuestro concello, primero había que haberlo propuesto. Que yo sepa, nunca se propuso, entonces nunca se votó y nunca se adoptó ese acuerdo. Como del resto de las personas que seguramente todas tendrán su mérito, su instrucción o su derecho a tenerlo. Entonces no es un tema de quién no tiene, sino que esto es una propuesta y cada uno tiene que votar en consecuencia con una moción presentada. Yo entiendo que les guste o no nuestras mociones, me supongo que la mayoría de ellas nunca les gustarán, la mayoría de ellas, aunque se aprueban, tampoco nunca se ejecutan, con lo que quiere decir que aunque se gusten o no gusten tampoco se hacen, pero no es un tema de... Creo que para nosotros no es un tema de gusto ni un tema. El tema de que lo que ha ocurrido en el mes de julio, nosotros es un acuerdo que ustedes han votado en contra. Nosotros seguimos entendiendo que el acuerdo que se votó en su momento cumple la legalidad y ya veremos al final qué es lo que ocurre. Esto es un tema que tiene un recorrido jurídico que nosotros adelantamos en su primer momento, pero lo que sí es cierto es que el acuerdo, de forma legal, porque es lo que se adoptó aquí en este pleno, lleva aparejado el cambio de los nombres de las calles. Nosotros lo que vamos a proponer es algo tan sencillo como poner el nombre de las calles.
Ustedes pueden entender o no que realmente esas personas merecen ese nombre o no merecen ese nombre. Creo que es lo que tienen que decidir. No es un tema de argumentar el por qué sí y por qué no, porque argumentos supongo que hay de todo tipo. Entiendo que son dos personas que en su momento han supuesto un antes y un después en este concepto. Algunas cosas le gustarán a unas personas, otras no le gustarán, pero la realidad es que las actuaciones están ahí. Usted me habla del Parque del Castelo, pero que ese Parque del Castelo es una realidad que es una persona. Yo entiendo que cada uno puede poner el nombre que quiera, pero eso es una realidad que es una persona. Una persona que es más, que aparte de construir el parque, construir ese relleno, ha hecho algo que no hacía nadie desde hace 40 años en este país, que es conseguir que ese relleno en un espacio público fuera municipal. No hay ninguno, fíjese lo que le digo, no hay ninguno que haya hecho conseguir eso. Nos gustará más o menos, lo valoraremos más o menos. Pero sí es cierto que todos esos miles de metros que están ahí, que en su momento se rellenaron porque alguien hizo la gestión para hacerlo, hoy son municipales, algo que no se ha conseguido, que yo sepa, en ningún sitio. Pero bueno, vuelvo a decir, no es un tema de partidos. Ustedes siempre lo llevan un tema ideológico de partidos. Nosotros llevamos un tema de reconocimiento, igual que votamos a favor de poner el nombre de calle de Carlos, igual que votamos en su momento a favor de Ensorriba y lo ponen en la calle. Lo entendemos así. No es un tema de... Ustedes creo que lo llevan un tema que nosotros no es donde lo llevamos. Siempre nos quieren arrinconar como un tema o como manifestar que es un tema político de mayorías. Al final los acuerdos se votan por mayoría. En un momento las mayorías son unas y en otro momento las mayorías son otras. Nosotros lo que traemos es algo muy sencillo. A dos calles, bueno, a dos lugares, una plaza y una calle de nuestro concello que tenían un nombre que porque en su momento los acuerdos llevan aparejado las dos cosas, pues hoy no lo tienen, forma oficial. Pues lo que traemos es que siga siendo ese nombre. Su decisión es decir sí o decir no. Yo los compartiré, los que lo propuse, ni Herrero no es mío, ni Sun Corda, porque si nadie propone el nombre de Sun Corda, estamos en Sun Corda. Pero bueno, si se justifican, y cada uno se justifica y cada uno tiene libertad de votar a quien quiera. Sí que creo que la realidad, y es una realidad, aunque oiga, vuelvo a decir que habrá quien le guste y quien no le guste, que hay ciertas cosas, actuaciones en este concepto que se deben a ciertas personas. Y creo que es justo reconocerlo. Hay quien pensará que sí, quien pensará que no. Pero aquí cada uno tiene libertad de hacerlo y votarlo. Y creo que no es un tema de, no sé qué les sorprende decir yo. Creo que es lo normal, igual que oye, cuando ustedes trajeron para poner el nombre de Carlos Bustillo en una calle, igual que cuando viene creo que es algo normal, que cada uno vea las distinciones donde quiera verlas y que después las argumentos las justifique. Si ustedes creen que esas personas merecen tener esos nombres que tuvieron o no esas cosas, es cosa suya. Pero es su decisión. No quieran decir que, oiga, es que nos sorprende que el Partido Popular trajera esto, pero no sé por qué. Igual que ustedes han traído Carlos Mosteros, nosotros lo hemos votado. Igual que han traído ustedes el tema de Ensorriba y nosotros lo hemos votado. No es un tema de sorpresa, cada uno. Creo que la decisión es, ¿estas personas merecen tener ese nombre? ¿O esas plazas merecen tener el nombre de estas personas? ¿Sí o no? No es algo tan sencillo como eso. Espacios que en ese momento incluso se han construido, están ahí gracias a esas personas. Y que hoy disfrutamos todos los vecinos de la puebla, pero gracias a esas personas. Después, oye, lo vuelvo a decir, habrá quien le guste y no le guste, y argumentos habrá para todos. Podemos buscar retaír la convivencia del alcalde de 27.000 nombres que no tienen calles porque no las tienen, pero también, lo vuelvo a decir, de todos estos que han hablado antes, mi compañera de corporación del Partido Socialista, que yo sepa nunca se ha propuesto, ¿no? Entonces no se puede poner algo que no se propone. Nosotros hemos propuesto algo. Ustedes decidan, tienen la libertad de ver cómo es la forma natural de votar. Nada más, no les pida más explicaciones porque creo que la explicación es obvia y transparente. Por todo socialista. Moitas gracias, compañero Ramiro, por lo que a ti che toca. Eu casi vou ter que dar a palabra cando me toca a mí ao señor alcalde para que o señor alcalde fale por mí. Me lea o pensamento e el mismo fale por mí, porque non para de interrumpirme un pleno tras outro. Eu o que intentaba dicir nese momento facendo alusións, pois é igual a xente do Partido Socialista ou a xente das letras ou a xente das artes, é dicir que non ter un nome nunha rúa nun pobo non significa que non sea recoñecido a labor pois das persoas, non?
hai persoas super universales que non teñen nome neste fogo porque non se lle prepuso, porque, bueno, por lo que sexa. Eso non quer decir pois que se desprecie tamén o traballo dos outros, ou as outras persoas no exercicio das súas funcións, pois, bueno, traballaron a prol do povo, da autonomía ou do que sexa, con todos os seus acertos e os seus errores, que tamén nos cometemos todos. Bueno, eu non vou intervir nada máis. Ten a palabra por lo BNG. Ben, non é verdade que todas as propostas, incluso as que teñen que ver con honores e distincións, sexan igual. Posiblemente porque nada é igual, ninguna cousa é igual a outra, pero moi particularmente porque o que estamos a falar aquí é dunha repetición de unha situación. Non nos podemos enganar, isto non se hubiera dado non viría hoxe si por razóns de xustiza, de aplicar honradamente e cabalmente un regulamento, non se hubiera descoberto que anos atrás, moitos anos atrás, metidos ou mellor convencidos de que a súa maioría absoluta era máis que suficiente para pasar por enriba dos demais, fixeron unha cousa, un partido que gobernaba, en este caso o partido de vostedes, que non deberán de haber feito e que tiñan que haber traballado, deberan de haber traballado no sentido do consenso, de falar con todos, de tratar de convencerlles de que esos méritos enormes dun espazo municipal rellenado, recheo, que non sei se é municipal, porque está dentro das reclamacións da DUP e todo o demais, pero non vou entrar en esas cuestiones, en eses méritos, pero para min non teño dúbida ninguna de cando falamos de poñerlle o nome de alguén a algo, hai que estar moi seguro que o que ten ali son uns rasgos especiais, con merecementos extraordinarios, e moito máis, algo moito máis que algo tan sinxelo ou tan simple como facer o mellor posible o traballo que lle teñen encomendado os veciños e anteriormente por a súa propia vontade. Non é o mismo, porque non é o mismo tampouco en 2008 e en 2010 cando se deron estes honores, non é igual. E non é igual porque xa daquela e agora tamén me dá impresión, pero daquela, desde logo, viñase metendo na vida política do Concello unha ferramenta de discusión, de separación, de fenda, unha fenda entre uns os bons e outros os malos, e que agora semella que se trata, especialmente en vísperas de 2019, utilizar unha cousa máis ou menos do mesmo cariz. Non é o mismo, en absoluto é o mismo. Non estamos a falar de darlle o nome ou uns honores máis logo a unhas persoas que nunca antes as tiveron. Estamos falando de un empecinamento que significa que alá donde están os nomes que eu propoño deben seguir estando os nomes que eu propoño. E desde logo, claro que o PP, como BNG e como calquera grupo nunha corporación ten o dereito e obriga de propoñer e de, por tanto, tratar de convencer as súas propostas. Non me ten que decir, por tanto, a min como vocero do BNG que votemos o que votemos, que é a nosa libertade. Eu esperaba que vostedes tuveran algúns convencimentos distintos aos que se utilizaron en anos anteriores, moito tempo atrás, para que foran capaces, se acaso, de cambiar unha idea que estaba ben clara, porque, desgraciadamente, o tempo pasou, non se poden incorporar novos activos a esos nomes, e o que se consideraba, o que se falaba naquele momento, en 2008 e 2010, sigue sendo vixente por ambos os lados hoxe. Así que quede claro, nós non estamos, sí estamos sorprendidos, sí que nos sorprendeu, a verdade. Nos sorprendeu, ademais, porque, e nos sigue sorprendendo o portavoz do PP, cando di que, ademais, que hai un recorrido xurídico. O sea que me parece moi ben, que como partido político pense contra unha decisión do Pleno, pero me sorprende que ao mesmo tempo presenten vostedes esta proposta, esta moción. Pois nada máis, non novas características, novas cualidades que abonden no perfil das persoas e dos homenaxes, non solamente que se van a facer despois, sino que se pretenden ahora co nome da praza e da avenida, e, por tanto, o BNG mantense na opinión que se mantivo cando foi a primeira vez que se votou, e imos a votar en contra de nomear a Praza Maior
de novo que se lle dá o nome de Segundo Manuel Durán Casais e tamén retirar o nome, por tanto non mantelo o nome de Xerardo Fernández Albor, a avenida que ven pola parte de atrás entre o Malecón e a Praza Maior. Portavoz do Goberno. Bueno, quixera aclarar que cando falaba antes de coherencia ten moitísimo que ver no co feito de que as persoas que aquí queren homenaxear sean do Partido Popular, sino polo feito que, ademais, para min e para nós pobre é algo que realmente nos fai votar en contra e que unha das persoas que se homenaxea ou que se quixera homenaxear foi inhabilitada. Entonces, eso, ante os nosos ollos, tal e como está hoxe en día a política, que intentamos que, sobre todo, a ética, vemos como incluso os ministros deixan de selo por motivos de ética, o feito de que un político fora fixera o que fixera, chegar a ser inhabilitado, pois non o fai merecedor de unha honra como esta. A iso me refería de que nos gusta ter que chegar aquí e falar dunha persoa que foi alcalde deste pobo, ademais, pois evidentemente unha persoa moi coñecida e que ademais ten que ver familiarmente con xente da corporación, pois vernos nesta situación cando, sobre todo, nos temos que responder á coherencia, e a coherencia da nos cobra, nos impide votar a favor de un político que foi inhabilitado na súa opción de goberno. E iso é así. O Partido Popular. Bueno, les puedo decir tanto que quiera. Yo creo que de bien nacidos y ser agradecidos, y creo que reconocer a las personas lo que han hecho o no han hecho, pues creo que es importante en la vida. El argumento, miren, si yo no quiero volver al tema de si el acuerdo está bien adoptado o mal adoptado. Realmente seguimos pensando que está bien adoptado, seguimos pensando que hicieron bien. No es un tema de justo de ONG, sino que es un tema de interpretación. Y para ello hemos interpuesto un recurso administrativo para que alguien define de una vez cuál es la realidad. Gracias a lo que tenían los tribunales de tiempo, pondrá a sacar a razón los símbolos de las misiones. No es un tema de empecinamiento, lo vuelvo a decir, es un tema de circunstancias. Las circunstancias determinan que algo que nosotros estamos convencidos que fue en su momento legal, un acuerdo adoptado todo por la mayoría de una corporación, pues se ha caído. Y se ha caído todo el acuerdo. Bueno, dentro del acuerdo había dos partes y nosotros seguimos entendiendo partes que es en los calles y de la plaza siga manteniéndose porque entendemos que se merecen. Y bueno, se equivoca, lo que se merecen no es lo más apropiado, pero sí que creo que es justo que este municipio tenga un reconocimiento a personas